A, estamos aquí para responder a nosa amiga Carola, que quere saber que son os extras. Por suposto, no cine. ¡Empezamos! Unha persoa que traballa como extra é un figurante. E que quer dicir isto? Que figura, pero que non ten un papel. Polo tanto, aparece en fondo, pero non fala. Non hai un diálogo escrito para él. A súa función é de actuativa. Poñamos un exemplo para que sea máis doado de entender. Imaginade que os protagonistas están tendo unha conversación nun restaurante. Pois ben, para que o comedor non quede baleiro, hai que añadir varios extras. Outro exemplo, estamos nunha película de romanos e hai unha carreira de cuadrigas. Temos que colocar varios espectadores vestidos como na época romana, claro. Outra situación. Película policíaca cunha persecución polas rúas da cidade. Pois nas rúas deberán haber figurantes que representan a xente que está a desenvolver a súa vida normal mentre sucede a acción. Nos programas de concursos, como a ruleta da sorte, o público tamén é figurante. Entón, os extras son ou non son actores extras? Pois non, son persoas normais que deciden presentarse ás probas para o desvelado da acción. Queres decir que eu tamén podo facer de extra? É dicir, se buscasen na estrada a nenas de 12 anos, eu podría presentarme como extra. Pois non vas mal, nada. Tería que ser unha película na que necesitasen medios. Probablemente facer un casting para buscar o que necesitan. Se das o preferido o mellor, elixo. Cando buscan extras adoitan dicir o perfil que precisamos rasgos físicos ou unha habilidade especial. Pois parece un traballo fácil e por riba aparece unha película. Pagaránlle por iso ou te pillarán de válido. Seguro que hai persoas dispostas a participar sen cobrar, pero pagan. Depende do tempo que boten a exposición do director e da rodaxe. Non creades que é tan fácil. Primeiro, rodan cerca onde vives e logo tes que facer cola para o casting e a ver se te escollen ou non. Nas grandes cidades como Madrid ou Barcelona existen axencias que se dedican a buscar os extras axeitados para as produccións que se están gastando. Estas axencias son empresas de traballo temporal que teñen persoas fichadas e poden ofrecer extras sen necesidade de facer un casting e seleccionar os eles. Pois é máis complexo do que parecía, aínda que non saia nos títulos secretos. Moitos espectadores pensan que o seu papel non é relevante, pero non é certo. Sen eles a película non tería sentido. Son un engranaxe moi importante.